A avalancha de solidariedade xurdida tralo desafiuzamento dunha familia de Portonovo non cesa. 4 mozos empresarios de Vilagarcía levarán a cabo unha iniciativa solidaria para ter regalos para agasallar aos nenos máis necesitados. Este domingo no Salón de Peiteado Gentleman cambiarán o seu traballo por sorrisos. Pois, por suerte, a min personalmente nunca me faltou un regalo e penso que é unha boa maneira de axudar a esa xente que non ten as posibilidades, que non fai falta ser rico. Entón, a min gustame o meu traballo, disfruto co meu traballo e ese día vos vou cambiar cortes por unhas sonrisas dos nenos. Adrián é o precursor desta idea e xunto cos peruqueiros de M&M de Corbillón cambiarán o seu traballo por xoguetes. Dados fins solidarios tamén se sumaron Laureano do Rincón de Don Laureano e Pedro e Roberto da tenda La 29. Pois Laureano súmase aportando pois o seu produto mítico de Argentina, como son as empanadillas que está facendo aquí en Vilagarcía, para que co que se recaude, e tanto Pedro con roupa, camisetas e prendas da súa tienda de roupa vai poñer aquí, pois a un módico precio do que se recaude, poder aportarlle a eles boa parte deso. Todo o recadado estará destinado a axudar a 2 familias de Sanxenxo e a Asociación Donaciones Galicia, que traballa para mellorar a situación das familias máis necesitadas. Pois as familias son de Portonovo. Eu conozo a de Adrián, a outra na conozo, díxome que el si a conoce, que están pasando un mal momento, e teñen 3 fillos. E a asociación é de Sanxenxo, leva solo un mes en funcionamento, estánse movendo por toda Galicia, axudando, buscando padriños, e que buscan tanto alimentos, roupa, xoguetes, o que se poida aportar, produtos navideños e demais. Os organizadores son conscientes da situación que estamos atravesando. Por iso, o Salón Gentleman estará preparado o domingo para realizar as actividades solidarias cumprindo coas medidas sanitarias. Vamos a preparar todo aquí no salón, intentando respetar o aforo, as normas de seguridade, pois intentando repartirnos polo salón, un pouquiño vai ser cortes de pelo, e que a xente poida coller algo de alimentación, parte do beneficio será para donar, e algunha prenda de roupa que parte do beneficio será para donar. Polo de agora foron moitos os clientes que xa mostraron o seu interese por colaborar. De feito, as citas do Salón de Peiteado están case completas. O horario da xornada solidaria será de 11 da mañá a 2 do mediodía e de 4 a 8 da tarde.